Con motivo do Día Mundial contra o Cancro de Mama que se celebra o 19 de outubro, a Asociación Española contra o Cancro lanzou a súa campaña baixo o lema "Tomámonolo a peito", unha iniciativa que pon o foco no que realmente significa vivir con cancro de mama máis aló do diagnóstico e o tratamento. A asociación celebrou un novo acto solidario no marco da campaña anual de apoio e sensibilización fronte ao cancro de mama. Nesta ocasión, tivo lugar a quinta edición do partido benéfico entre o Rosalía e o equipo Mulleres de Ourense, que se disputou no campo municipal de Oira, logrando unha recadación final de 2.735 euros. A contía obtida a través das entradas, achegas de patrocinadores, colaboradores e a fila cero vaise destinar agora íntegramente a apoiar programas de investigación, prevención, diagnóstico precoz e acompañamento a pacientes afectados por cancro de mama na provincia de Ourense.